1:32 en directo nos estudios de Onda Cero Radio. Como cada lunes está connosco don Borja Verea, portavoz municipal do Partido Popular. Señor Verea, moi bons días. Un placer estar aquí. Igualmente, moitísimas gracias. Por certo, que ven vostede directamente de onde o Concello de Santiago, porque acaba de comparecer vostede precisamente para informar acerca do pago a proveedores por parte do Concello de Santiago. Cal é a valoración ou como están estes intres precisamente ese pago a proveedores? Me imagino que hai moitos proveedores, moitas empresas que están agardando que se lles pague. Pois volve a confirmarse unha tendencia moi mala. O goberno de BNG e Compostela Aberta non foi quen en ningún mes do seu mandato de cumplir o pago medio a proveedores. E o que é máis grave, somos a cidade que máis tarda en pagar aos autónomos e ás empresas polos servizos que presta ao Concello. Ou para que entenda todo o mundo, Goretti San Martín é a alcaldesa máis morosa de todas as cidades galegas, non? Isto non é un dato puntual, vaise repetindo mes a mes, trimestre a trimestre e semestre a semestre. E que significa? Pois que son os autónomos santiagueses, as pequenas empresas, pequenas e medianas empresas compostelás, as que están financiando un concello, porque non é quen de facer o seu traballo. Porque isto non é ideoloxía, isto non é esquerda, dereita, isto non, isto é xestionar, isto é traballar. E cumprir o período medio de pago non é unha opción, é unha obriga legal, obriga a lei a pagar en prazo, non? E, por tanto, eu lancei un compromiso. Eu, pola miña experiencia, pola miña profesión, son interventor da habilitación nacional, traballei, coñezo as administracións por dentro, lancei un compromiso claro e medible. No meu primeiro ano de goberno, se teño a confianza dos santiagueses, baixaremos o período medio de pago a 30 días e a partir do segundo por debaixo dos 20 días. Non se pode permitir a situación de colapso económico no que mantén este goberno de BNG e Compostela Aberta esta cidade. Porque en estes intres como está a situación? Porque entendo que hai moitas empresas, pois hai moitos negocios que están pendentes precisamente de cobrar por parte do Concello e que a súa viabilidade depende precisamente deses cobros. Pois Santiago está pagando de media, claro, imaginemos a peor da situación, está pagando de media alrededor de 80 días, pero que a cidade que máis tarda en pagar. Por riba de Ourense paga máis rápido. Ourense, do alcalde Jácome, paga máis rápido que o Concello de Santiago. É a alcaldesa máis morosa de todas as cidades. Ten xa un volume acumulado de débeda de 14 millóns de euros. 14 millóns de euros que se lle deben ás empresas, aos pequenos autónomos, bueno, pois a toda a xente que traballa para o Concello. E xa empezamos a escoitar, xa levamos tempo escoitando que é unha pena a empresas santiaguesas que din, pois xa, Concello non quero traballar porque me meten un lío que non me paga e xeran uns problemas de tesourería que ainda me vai a acarrear un problema moito máis grave. Eso non se pode permitir, non? Por tanto, un compromiso claro, medible, realista, non se vai arreglar nun día, pero sí comprometo que no primeiro ano baixamos de 30 días e a partir do segundo de 20 días. Bueno, pues esta situación con respecto ao pago a proveedores en Santiago. Outra das noticias coa que, bueno, pues estamos estes días falando esta fin de semana, pero especialmente tamén este lunes arrancamos a semana esa declaración, esa intención do goberno local de declarar Santiago zona tensionada. Bueno, hai quen opina que bueno, dentro do grupo de goberno que isto vai facilitar o acceso á vivenda, pero un dato que nos proporcionaba Vicente Martínez desde Agalín, hai 6.000 vivendas vacías, foi Sindo Guinarte, do Partido Socialista, que tamén esta mañá comparecía. 6.000 vivendas baleiras en Santiago. 6.000 vivendas baleiras en Santiago. Vicente Martínez, dende Agalín, agora sí, pois dicía que ten cousas boas e cousas non tan boas. O feito de que estima que o mellor pois moitos propietarios non van a poñer en aluguer moitas vivendas porque igual non lles compensa este tope de aluguer. En fin, en todo caso, señor Verea, como ve vostede esta declaración de zona tensionada? Bueno, aquí opinións pode haber moitas, non? Me gusta mir aos datos. Unha decisión tan importante como esta ten que sustentarse en datos. Isto xa non é nin de esquerdas, nin de dereitas, nin de ideoloxías, é de datos e de xestión. Hai uns datos que non se poden discutir. Ali onde se activa ou onde se pon en marcha a zona tensionada, desaparecen gran parte dos pisos do mercado de alugueiro. E temos un exemplo cercano, como é na Coruña,
que leva xa uns meses coa declaración de zona tensionada, e que pasou na Coruña? Pois que o 55% dos pisos que estaban en alugueiro desapareceron. Xa non están, xa non, os propietarios non os queren alquilar a eses prezos aos que lle obliga a alquilar a administración. E, por tanto, pois isto ten que sabelo a cidadanía. Vai haber menos pisos en alugueiro. O que non pode salir o goberno, como escoitamos hoxe e onte nos medios de comunicación, negando a realidade. Non poden negar esta realidade. Podemos discutir, e se queren que abran o debate, que vai a pasar en Santiago. Se vai a pasar o mismo que noutras cidades ou non. Bueno, eso como non o sabemos, pero os datos están aí e desaparecen pisos do mercado de alugueiro. Non? E despois outra cuestión. Din que non, que se tardou un ano por culpa da Xunta. Isto é unha tomadura de pelo. Toda a cidade sabe que o Concello presentou unha chapuza, un corta e pega de idealista dunhas páxinas web que non tiñan o máis mínimo sustento. E tiveron que volver a facelo, e non querían volver a facelo. E esa soberbia de esperar, ao final entraron polo rego, fixeron o mesmo que na Coruña, que fixa as cousas, bueno, pois podemos estar de acordo ou non, pero gobernada polo PSOE, non polo PP, e declarouse. E agora, cando a presentan as cousas ben, pois non tardou ni unhas semanas a Xunta en darlle a zona tensionada, aínda aceptando que non cree na zona tensionada, pero cumplindo a lei. Se o Concello pide, e o presenta ben, hai que outorgala, non? Pero que non poden é mentir. Señor Berea, me gustaría que escoitara outra das polémicas dos últimos días, esa instalación desa estatua Moncho Reboiras na rúa Carreira do Conde. Recibimos un novo son de un veciño de Santiago, un home ben coñecido en Compostela, ben coñecido desta casa, que é Manolo Villar. Manolo Villar, deste xeito, nos enviaba este novo son, este novo comentario con respecto a esta estatua que me gustaría que escoitara. La semana pasada, la alcaldesa de nuestra ciudad informó que la estatua de Moncho Reboiras había sido sufragada con donaciones particulares a través de fundaciones. Esto me hace recordar que durante la dictadura franquista, alcaldes de muchas ciudades españolas, para rendirle tributo a la causa y al caudillo, también sufragaban a través de donaciones particulares las estatuas y monumentos a Franco. Sugiero, Ramón, que doña Goretti San Martín y su equipo de gobierno se acerquen a una librería de nuestra ciudad y compren el libro de Teófilo Ediciones. O pasado nunca pasa. Si no lo encuentra, con mucho gusto se lo presto. Ahí podrá ver la cantidad de compostelanos que sí tendrían muchos más méritos que este señor para una merecida estatua en cualquier punto de nuestra ciudad. Un fuerte abrazo. Bueno, pues gracias Manolo que nos envió este sonido. Señor Berea, de nuevo surge la historia de esta... Que ben falou Manolo, que claro, bueno, pois con as ideas sinxelas pero contundentes, non? Eu vou tratar tamén de ser moi claro coa estatua de Moncho Reboiras, non? Haberá santiagueses a favor, santiagueses en contra, pero a maioría teñen unha idea moi clara, que Santiago ten problemas máis importantes, que andan poñendo estatuas, bandeiras e simboloxía do BNG e da UPG que non representa aos santiagueses. Non representa aos santiagueses. Non? Por tanto, eu díxeno e manteño. Se en 2027 teño a responsabilidade de goberno, retirarei a estatua de Moncho Reboiras. Por qué? Porque divide. Non une a cidade. Aí está o debate na rúa. Aí está o debate nos medios de comunicación. Aí está o debate nas redes sociais. Eu lancei un reto fai 10 días. Antes de que colocaran a estatua, eu lancei un reto nunha rolda de prensa, 2 días antes de que colocaran a estatua, que alguén me dixera cal era a vinculación de Moncho Reboiras coa cidade de Santiago para estar nun sitio tan simbólico e tan importante como é, pois no centro da cidade, en Carreira do Conde. E non ten máis vinculación, bueno, pois que ser un activista do partido da alcaldesa do BNG e da UPG. Non? Por tanto, manteño o que dixen, manteño o que se teño esas responsabilidades de goberno, imos retirar a estatua de Moncho Reboiras, porque unha estatua no centro da cidade require consenso, transversalidade, e que os santiagueses se sintan representados. E hai decenas, centos e centos de santiagueses e de santiaguesas que merecen unha estatua moito antes, bueno, pois como digo, que un activista do BNG e da UPG que non ten ningunha relación con Santiago. Sí, porque nos quedan 30 segundos, pero anda que non hai composteláns, bueno, porque foi un éxito. As Marías, Valle Inclán, Díaz Pardo,
en fin, hai moitas estatuas de personalidades, pero temos outras personalidades, por exemplo, eu non sei, sempre recordamos ao noso ben querido José Luis Albite, o Diego Bernal, o fotógrafo do Minuto, eu que sei, os Castañeiros, en fin, hai tantas personalidades que... Ramón, en 20 segundos acabas de dicir exemplo, acabas de dicir calquera dos nomes que acabas de mencionar tería máis sentido, sentiríamonos máis representados os santiagueses e máis cómodos, bueno, pois que con un activista do BNG e da UPG que pois non ten nada que ver con Santiago, non sabemos a día de hoxe por que está aí. Pois don Borja Brea, portavoz municipal do Partido Popular. Como sempre, moitísimas gracias por analizar no arranque da semana a actualidade de Compostela aquí en Onda Cero. Un placer. Moitísimas gracias. Una pausa y enseguida vamos a conocer qué está pasando en Santiago. Última hora con María Teijeiro Durán.